132 anos do seu nacemento, aquí, no seu Rianxo natal. É para min un orgullo poder participar nesta homenaxe e ter a posibilidade de dedicar estas palabras á persoa que mellor identificou sempre o sentir de todos os galegos e as galegas, que igual que el estamos orgullosos da nosa cultura, da nosa lingua e da nosa reafirmación como país. Falar de Castelao é falar de cultura, de historia, de arte, de loita, de perseverancia, de afouteza e paixón. En resumo, falar de Castelao é falar de Galicia. O ilustre galeguista Avelino Pousa Antelo, do que tamén falou Mini, nacido na Baña, que tamén é o meu concello natal, e que dende a miña humilde posición como concelleiro de Compromiso por Galicia na Corporación Municipal, levamos tempo reclamando o recoñecemento da súa predilección ante a oposición das voces xordas e carentes de sentido de sempre, que todos coñecemos. Dicía nunha das súas memorias estas verbas do día que viu por primeira vez a Castelao e son exemplo do seu poder de convicción. O teatro estaba cheo e a min a intervención de Castelao impresionoume tan fondamente que saín dalí galeguista de por vida e de por mil vidas xa estivera. Do mesmo xeito que a don Avelino, a forte pegada de Castelao quedou gravada a lume en todos os corazóns dos galegos e das galegas. Castelao está presente en todas aquelas persoas que senten un compromiso coa súa terra. O seu legado intelectual e moral permanece en nós perenne, como alguén que se dedicou en corpo e alma á conservación da memoria de Galicia e á reivindicación do noso pobo como nación. E Castelao está presente aquí mesmo, nestas catro paredes, onde conviven as diferentes maneiras de entender e sentir o galeguismo e o nacionalismo. E isto é proba de que Galicia non está morta, que alenta aínda a vella forza doutros tempos máis gloriosos. Quen sabe se nun futuro estas diferentes voces que hoxe se dan cita aquí se xunten, se fagan fortes e dirixidas todas elas nunha mesma dirección se convertan nun intenso, esperanzador berro e sempre imaxe da nosa grandeza nacional. Para Castelao, que nos aprendeu a respetar e a querer cada recuncho do noso país, e que co seu esforzo e sacrificio contribuíu a mostrarnos a grandeza da nosa Galicia. Vaia hoxe o meu máis fondo afecto e admiración. Por sempre, para sempre, eterno, don Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao. Moitas gracias. Ai, perdón.